Coincidindo coa segunda das xornadas de folga indefinida, os traballadores da planta de Nestlé en Pontecesures organizaron este martes unha concentración ás portas do centro. A protesta coincide cunha nova reunión negociadora en Barcelona. Hoxe comeza a primeira das tres últimas reunións de negociación que temos en Barcelona. Esperamos que a empresa teña en conta a Pontecesures, a presión que estamos facendo dende aquí coa nosa participación nesta folga, e haxa avances reais para esta fábrica. Dende o Comité de Empresas salientan o apoio que están a ter as súas mobilizacións por parte do persoal, falando un seguimento masivo da folga cun paro total nas dúas primeiras xornadas. Estamos na segunda xornada desta folga indefinida, outra vez cun 100% de participación dos traballadores. Insisten en que non hai causas económicas, organizativas ou productivas que xustifiquen o ERE. Explican que aquí se producen de media unhas 60.000 toneladas de produto ano e que nestes momentos a planta sitúase preto do seu pico de máxima produción. Reclaman o mantemento dos 27 postos de traballo que están en xogo, porén, de seguir adiante co expediente regulador, presionan para reducilo ao máximo. Que os despidos sexan os mínimos, voluntarios e cunhas boas condicións económicas. No conxunto de España, o ERE afectaría a máis de 300 persoas. A planta cesureña sería unha das máis prexudicadas ao contemplar aquí 27 despedimentos, isto é, o 14% do cadro de persoal, composto arestora por uns 200 traballadores.